A Xunta porá en marcha un novo cribado para detectar cardiopatías conxénitas críticas nas primeiras 24 horas de vida dos bebés. O Consello da Xunta tamén aprobou destinar 230 millóns á automoción para unha mobilidade máis sostible. Esta mañá desenvolveuse un novo Consello da Xunta no que se deron a luz verde a diversas iniciativas. No ámbito sanitario, acordouse ofrecer a partir do 2 de decembro o novo programa galego de cribado neonatal para a detección precoz e o tratamento de cardiopatías conxénitas críticas para poder identificar esta enfermidade nas primeiras 24 horas de vida dos bebés. Unha incidencia de 2 casos por cada 1000 nacementos, por lo tanto hai que prestarlle moita atención e, ademais, as cardiopatías conxénitas están detrás como causa da morte de ao redor do 20% dos neonatos que falecen durante o primeiro mes de vida. Por lo tanto, a prevención é fundamental e o que fixemos, o control é fundamental. O que fixemos foi darlle o visto e prace a poñer en marcha un novo cribado para detectar cardiopatías conxénitas nas primeiras 24 horas de vida dos bebés. Dende logo, para todos os bebés nacidos na sanidade pública, instaremos a que tamén se faga na privada e na sanidade pública empezará inmediatamente xa a partir do día 2 de decembro. Outra das cuestións que aprobou o Consello da Xunta foi destinar máis de 230 millóns de euros ata 2027 para apoiar o sector da automoción nos procesos de transformación nos que están inmersos cara a unha mobilidade máis sostible. Unha primeira que serán 14 millóns de euros que sairá como anticipado de gasto, é dicir, se convocarase neste ano 2024 para executarse no ano 2025 e que está enfocado a 3 ámbitos de subvención: investimentos, innovación, investigación e desenvolvemento experimental e eficiencia enerxética. E unha segunda liña de apoios que serán 36 millóns de euros que estará destinada a abordar dunha maneira máis integral todo o ecosistema da mobilidade eléctrica conectada e a descarbonización do sector. Esta segunda liña poñerase en marcha entre o mes de marzo e o mes de abril do ano 25 e terá carácter plurianual. En materia de vivenda, a Xunta autorizará a licitación por importe de 2,6 millóns de euros da redacción dos proxectos de interese autonómico para o desenvolvemento de solo residencial onde construir as primeiras 15.000 vivendas en 7 concellos galegos. É dicir, redactamos estes planes de interese autonómico, redacta a Xunta de Galicia, en Chan, isto é nas 6 cidades, a 7ª non é necesario porque en Ferrol xa hai Chan de sobra, pero as outras 6 cidades, de acordo cos concellos, ademais, nos señalaron os solos onde se podían facer estas promocións e, polo tanto, o que compre agora, o que fai falta é iniciar os trámites urbanísticos, aprobar estes planes de interese autonómico para facilitar unha execución posterior das vivendas moito máis rápida. Por tanto, a aprobación destes PIAs, unha vez que estén redactados, vai permitir reducir a mitade os trámites, os prazos que serían normales e poder simultanear, ademais, as obras de urbanización e de edificación.